a hacer una foto antes de que llueva. Sí, por favor. Por eso, la bici. Perdón. Ay, Jesús Pérez Cigarrera. Que dis? No, si ya tenemos. Tenemos un agasallo. Ala, ala. Esto es artesanía gallega. Gracias, presidente. Vamos a ver. Seguro que sí. ¡Hala! ¡Qué bonito! Jo, me lo pondré, madre mía, gracias. Buah, qué lindo, eh? Qué bonito, gracias. Y después la arquitectura tradicional, que hemos hecho un libro de los pazos así. ¿Lo tienes tú? Este no, me habías mandado el de la catedral. Esto es. Tras de aí o noso pacto de Estado por Ferrol, e tras de aí un exemplar que mandei a Moncloa pedindo un ministro ou un representante do goberno de interlocutor para falar concretamente de Ferrol, e aínda non temos ese interlocutor. Por tanto, espero que a vicepresidenta consiga polo menos empezar a falar desto. Navantia necesita ser un asteleiro competitivo. En Navantia levamos 4 anos sen invertir, porque levamos 4 anos intentando finalizar unhos planos para iniciar unhas fragatas que estaban previstas no ano 2018. Navantia negouse a construir un buque ponte, un buque de aprovisionamento da Armada, dun importe de 120 millóns de euros, que era metade do que había que gastar nunha anualidade pa facer as fragatas. Trasladei á vicepresidenta este problema e tamén a oportunidade histórica nun perte do naval de modernizar as instalacións de Navantia a través de un dique seco e disminuir, por tanto, os custes da construcción das fragatas próximas e calquer outra concertación internacional. Trasladeille á vicepresidenta a nosa orientación en relación co futuro dos PERTE e co futuro dos fondos Next Generation. Que pedimos? Competir. E que plantexamos? Competir en función da calidade dos proxectos presentados e non en función do cor político do goberno autonómico. É o que pedimos. Ao final, a ministra o que quere postos de traballo. Nós teremos proxectos para construir e ampliar os postos de traballo.